Boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas, Andrea, pola presentación. Grazas ás compañeras do Seminario de Onomástica que organizaron este congreso, a Ana e Luz, por convidarme a participar. Para a introdución, seguro que acabo antes, como vamos xustos de tempo, a mí vai me pasar como lema, que non me ensinaron a resumir, entón teño demasiadas diapositivas. Entón agradezo que cando me queden 5 minutos que me digades, porque así paro para a última, que me interesa facer a última, vale? Ben, antes de ver as diapositivas, fago unha pequeniña introdución que vou a ler, vale? O Camiño de Santiago foi desde o inicio das peregrinacións a Compostela e segue sendo un encontro de linguas, de culturas, de tradicións e rituais de xentes procedentes de toda Europa que enriqueceron o patrimonio cultural dun pobo como é o noso con moitos séculos de historia. Este fluxo de xente e de coñecementos deixou pegada en moitos dos nosos topónimos maiores e menores e nas lendas xacobías que hai detrás destes nomes. Algúnas delas motivaron os propios topónimos, como é o caso do Camiño do Milagre ou a Ruta do Milagre, que despois vos explicarei. Este congreso tamén representa de alguna maneira ese espírito multicultural do Camiño, pois trátase dun encontro de persoas que transmitimos os nosos saberes arredor da toponimia dos lugares polos que pasa esta secular ruta de peregrinación. Son moitas as rutas xacobeas oficiais que vertebran a nosa terra e son máis as variantes que deberon existir a xulgar pola toponimia e pola documentación histórica. Facendo este traballo hai dúas cousas que me quedaron claras. Unha, que a toponimia é un recurso fundamental para saber por onde ían as antigas trazas do Camiño de Santiago, e dúas, que existiron tantas variantes dos camiños oficiais como camiñantes pasaron por elas. Nesta miña humilde investigación vou vos mostrar unha análise dun corpus de topónimos maiores e menores registrados a carón das rutas oficiais que vertebran Galicia. Consultei as 10 rutas que están digitalizadas. No ano 2020 aprobaron outras 3 rutas que non están ainda digitalizadas. Despois falaremos delas. Buscando paralelismos e patróns de repetición dos topónimos nos distintos itinerarios. Partindo do significado do topónimo, da documentación escrita e dos testemunhos da tradición oral, podemos demostrar en moitos casos a súa relación directa co trazado das rutas xacobeas e noutros formulamos simples hipóteses. Seguro que non son todos os que están, nin están todos os que son. Desde logo non vos vou ensinar nada novo. Pois a mirande parte dos topónimos do corpus son sobradamente coñecidos polos especialistas asistentes a este congreso. Simplemente se trata de ver estes topónimos desde outra perspectiva. A perspectiva que nos dá velos situados no territorio a través do visor de Galicia Nomeada. Galicia Nomeada, non vou falar hoxe de Galicia Nomeada porque vai falar Valentín García o venres, non? Pois é o proxecto de recollita de microtoponimia colaborativa, do que eu estou moi orgulloso de ser o seu coordinador técnico e en parte un pouco o seu creador tamén. Agardo que sirva tamén este relatorio para mostrar como se pode usar esta ferramenta digital para facer investigacións filolóxicas, históricas, antropolóxicas, etc., partindo da toponimia. Ben, dito isto, imos aló. Ben, as fontes de consulta, basicamente, foron a toponimia e a microtoponimia existente en Galicia Nomeada. A día de hoxe podense, sobre o visor de microtopónimos, podense cargar estas 10 rutas oficiais que existen en Galicia. Ali onde non hai microtoponimia recollida polo proxecto Galicia Nomeada, pois consultáronse os mapas do Instituto Xeográfico Nacional Escalón 25.000, que teñen tamén as rutas marcadas, o catastro de rústica, a cartografía da Xunta de Galicia. Lóxicamente tamén consultamos o Códice Calistino, inda que non nos serviu de moito, lóxicamente, para os topónimos menores, porque a toponimia que parecía maior. E despois actas de congresos como as que se celebraron o ano pasado, que organizaron tamén Luz e Ana en Pontevedra, as comunicacións da toponimia que se falaba, ou outras moitas, como por exemplo as pegadas xacobeas no Concello da Estrada de Cabeza Aquiles, que está aí presente. E non podemos desbotar tamén a información que ven ás veces na Xacopedia, porque falan ás veces de microtopónimos relacionados co camiño, dos lugares por onde van pasando, nin tampouco a de historiadores e escritores que teñen blogs moi interesantes nos que van falando do percorrido polo camiño e ás veces contan o que di a xente sobre un determinado topónimo. Ben, cales foron os meus criterios de método de escolla deste corpus toponímico? Pois
Básicamente, seleccionei topónimos que estaban situados entre 500 metros e 1 kilómetro aproximadamente das trazas oficiais. Noutros casos, vendo os topónimos, vendo a relación que tiñan os topónimos co camiño, seleccionei topónimos que estaban en rutas máis, nas variantes, digamos, do camiño. Hai nomes de terras, de montes, de aldeas, de fontes, de penedos a carón das trazas oficiais. Por iso decía que ao final a última diapositiva son de penedos relacionados coas lendas de Santiago e con as lendas do cabalo de Santiago que vai deixando a súa pegada por aí polas pedras de Galicia adiante. Concretamente, esas lendas non están pegadas ao lado das trazas oficiais, igual que as das penas de Roldán, que tampouco están ao lado das trazas oficiais. Ben, respecto dos topónimos que fan referencia a edificios religiosos, a cruces, cruceiros, o meu objetivo era buscar aqueles nos que xa non existe a realidade ou o elemento que evocan, e, por tanto, que quedaron fosilizados no nome do lugar. Curiosamente, vendo o resto tamén nos serviu, como despois veredes, se nos dá tempo, para comprobar cales eran os santos, as santas e as virxes con máis ocorrencias ou que máis aparecen nas capelas e igrexas do camiño, das rutas xacobeas. Todo isto deu un corpus de uns 400 topónimos que situei nunha tabla de Excel e no que poñía, creo que vexades moito aí, no que poñía o camiño, o primitivo, o francés, o portugués, no que se atopaba o topónimo, o concello, a parroquia, a aldea na que se atopaba, o topónimo, a tipoloxía xeográfica, se eran terras, ou era unha aldea, ou era un penedo, ou era un cruceiro, ou era unha igrexa, e a fonte da que saía, e despois un apartado de observacións onde non só poñía as tradicións orais alrededor dese topónimo, senón a documentación histórica que ia atopando sobre ese topónimo. Ben, partindo deste corpus, fixen unha clasificación temática. Esta é a miña lema. Ben, entón, nesa clasificación temática temos topónimos referidos ás vías de comunicación, lóxicamente. Topónimos relativos aos peregrinos e aos seus lugares de procedencia, que agora veremos tamén. Veremos exemplos, non os veremos todos ni moito menos. Topónimos referidos aos establecementos para mantenza, repouso e curación dos peregrinos. Topónimos relativos ás profesións vencelladas coas actividades comerciais do camiño, que foron xurcindo según se iban creando as poboacións alrededor do camiño. Topónimos referidos ás augas santas e ás fontes milagreiras existentes no camiño, que son moitos. Topónimos referidos a símbolos de pedra, xacobeos e os seus rituais. Aquí metemos, por exemplo, os milladoiros, despois veremos os picotas ou os rollos tamén, que teñen moito ritual alrededor do camiño de Santiago. Topónimos referidos ás virxes e santos peregrinos e ás prácticas religiosas dos camiñantes, que tamén hai topónimos alusivos a iso. Topónimos referidos ás ordes militares religiosas que protexían o camiño, que son os menos, e para o final deixo os litotopónimos do culto xacobeo relacionados coas lendas do cabalo de Santiago e os ritos que hai alrededor desas pedras. Ben, comezamos polos topónimos referidos ás vías de comunicación, que son sobradamente coñecidos por todos vós. Primeiro temos as calzadas, de todos os topónimos registrados co nome calzada, 8 corresponden a entidades de poboación e 29 a terras. Aí nese mapiña podedes ver os puntos onde están situados eses topónimos calzada. Como podedes ver, a maior concentración de topónimos a calzada dase no camiño francés, xa chegando a Santiago de Compostela. Ben, en breve, este tipo de mapas podránse facer desde a aplicación Galicia Nomeada. Están os informáticos xa programando isto. De momento fixámoslos á man, porque non tiñamos outra maneira. E nesto teño que agradecerlle a axuda dos meus compañeiros da unidade técnica, Óscar e Iván. Ben, moitas destas calzadas ainda presentan restos desas pedras na calzada, os sitios que se chaman a calzada. Pero outras simplemente xa non queda ningún resto de pedra, está fosilizado no topónimo. Unha delas, por exemplo, poñevos aquí de exemplo, é a calzada de Muxía, da chegada a Muxía, que xa só queda fosilizada no topónimo, ou fixadevos que curiosa esta, non creo que leades os topónimos. En fin, máis grande non se pode poñer. Esta é a calzada de Sar, do barrio compostelano de Sar, e fixadevos que ao rededor de onde se chamaba a calzada de Sar, temos o milladoiro de abaixo, o coto do milladoiro, o milladoiro grande, é dicir, topónimos claramente vinculados coa tradición xacobea. Ben, outros topónimos que fan referencia ás calzadas, aos camiños empedrados, que atopamos pegados xustos á ruta xacobea, son o Petril,
que atopamos na Gudiña hai un, e outro no Pino, no Camiño francés. Aínda quedan restos das pedras a liña amarela é por onde pasa a traza oficial, vedes que o Petril está aquí, e aínda quedan restos de pedra no propio camiño francés. E outro topónimo tamén derivado de pedra que fai referencia a estes camiños empedrados é o Peruscallo, que atopamos tamén no camiño francés en Sarria, no propio camiño, é o nome dunha aldea. Ben. Despois temos camiño, que quizás é a dos máis numerosos, dentro de camiño, os compostos con camiño, o máis numeroso que se rexistra é o camiño real, na variante oriental o camín real, que atopamos na zona da Fonsagrada, no camiño primitivo, vale? Aí temos tamén con prefixos entre camiño, sobre camiño, riba do camiño, so camín, tras do camiño, porto camiño, casa camiño, fonte camiño. Hai moitos deles. Aí vedes no mapa onde se sitúan moitos destes camiños e vedes aí que ademais hai tamén camiños de arrieiros e camiños de maragatos que falaremos dentro un pouquiño deles. Ben, aí tedes o camiño real, que son o nome destas terras que están pegadiño á traza en Porto Marín, e Xianxao do Camiño, que é curioso porque a xente dali non utiliza o apelido do Camiño, simplemente lle chama Xianxao. Ben, outros nomes referidos ao Camiño de Santiago, pois atopamos desde algúns sitios chaman o Camiño dos Maragatos, o Camín Vello, a Vía Vella, o Camiño dos Arrieiros é moi habitual tamén, sobre todo na zona de Monterroso, porque había moitas feiras aí, entón pois os arrieiros eran os que levaban os produtos ás feiras, entón ese tramo do Camiño francés que pasa por Monterroso chamalle a xente o Camiño dos Arrieiros. Noutros sitios chaman o Camiño dos Peregrinos, o camiño das pescas que lle chaman en Fisterra porque era o camiño polo que as peixeiras iban a vender o peixe cara a outras zonas da comarca desde Fisterra. O camiño da misa que lle chamamos nos ríos porque íase por el, por o camiño de Santiago, íase a varios sitios de trasestrada a misa, non? O camiño dos frades que lle chaman en Redondela, o camiño monacal que lle chaman en Oia precisamente porque está ali o mosteiro, a vía sacra que lle chaman en Sobrado dos Monches, falaba Búa, non era Búa, era, perdón, Sánchez Rey falaba disto. Ben, e o camiño, aí tedes un mapiña onde aparecen marcados, como lle chaman en cada sitio, o camiño de Santiago, e o camiño do Milagre, do que vos falaba antes, é unha variante que hai do camiño francés, aquí está o Cebreiro, e cando pasou toda a historia do milagre que se produciu, de que se convertiu a hostia en corpo de Cristo, o milagre do Santo Grial, e o viño en sangue de Cristo, pois o protagonista era un fregués de Barxacova, que é esta aldea que tedes aquí, entón hai unha variante que é para que aqueles que queiran percorrer o camiño que fixo o fregués hasta a igrexa de Santa María Real, pois que fagan esa variante, e chamanlle esa variante a Ruta do Milagro, non? Ben, outros nomes para o camiño que registramos é a antiga o camiño dos romanos, que lle chaman en algúns sitios, concretamente en Pedrafita do Cebreiro, e en Santiago de Compostela tamén atopamos algúns sitios que lle chaman a antiga, non? Isto xa se atopa no catastro do Marqués de Ensenada, aparece no catastro desta parroquia de San Xoán de Fonfría, en Pedrafita do Cebreiro, xa aparece mencionado, dice, divide de marca Principado de la Fuente de la Gallina, de esta al sitio llamado Campo de Milladoires, de allí al sitio de la Pena da Cabra, de esta al Camino de los Romanos, tamén llamado ahora Antigua. Antigua é como sigue pronunciando a xente hoxe en día, non? Ben, é un topónimo moito menos frecuente na ruta, claro, depois atopámoslo por aí noutras variantes tamén, fora desta ruta. Ben, outros nomes para o camiño é o francés. O francés é un nome moi habitual, pero non no camiño francés, atopámoslo en todas as rutas xacobeas que vertebran Galicia. Atopámoslo en 27 ocasións e só 4 delas corresponden a entidades de poboación, o resto son todo terras. Podedes ver aí, nese mapiña, que os lugares onde registramos o topónimo francés concéntranse sobre todo na ruta do camiño francés, chegando xa cara aquí, cara a Compostela, pero na ruta portuguesa tamén temos o francés, ou no camiño inglés, ou no camiño do norte tamén atopamos o topónimo francés. É dicir, debeuse utilizar os historiadores que eu consultei,
confirman que se debeu utilizar esta denominación para as distintas rutas, un pouco para darlle o prestixio que tiña o camiño máis transitado, que era o francés. Ben, aí tedes exemplos de, aquí tedes unhas terras que se chaman o francés en Toques, no concello de Toques, e o cruce do francés tamén aí nese concello. Ben, outro topónimo viario relativo ás vías de comunicación históricas é Verea, Vereda, Verea e Verea. Rexistrámoslo das tres formas por toda Galicia. Ata 23 rexistros, dos cales 4 corresponden a entidades de poboación e o resto a terras ou a camiños. Esa é a Brea de Palas de Rei, que é unha entidade de poboación, e despois é moi sonada a Brea da Serra Seca, no paso da Vía da Prata polo concello, pensei que se vería mellor, no paso da Vía da Prata polo concello da Gudiña, de Vilariño de Conso, que toda esa serra chamase a Serra Seca, e é moi sonada a Brea da Serra Seca, porque era camiño de arrieiros para Castela e era tamén camiño da xente que ia a Segas a Castela. E aí sí que se repite moitísimas veces o microtopónimo Verea Bella e Brea. Ben, vía e derivados, xa non vou entrar nisto porque aí poño os artigos de Gonzalo Navaza nos que fala desta espiana e, bueno, eu evidentemente seguindo a Gonzalo Navaza, que non acheguei nada novo, pois tamén nos vídeos que facemos desde o seminario de onomástica da Real Academia, pois falo do topónimo Viana do Bolo, pero insisto, seguindo a investigación toda que fixo Gonzalo. Si é curioso que os Viana que atopamos Gonzalo na zona de Chantada quedan moi lonxe da ruta oficial, aí hai como 4 km ou 5 de distancia. Non quero dicir nada porque, insisto, hai tantas variantes, a toponimia dinos tantas variantes, pero si están lonxe da ruta oficial. Ben, despois Estrada, é un topónimo menos común, que tamén fai referencia ás vías de comunicación, e xa para ir acabando cos vías de comunicación, tamén quixen, bueno, teño máis aí, pero non nos imos mencionar, estes Atallo e Arrodeo, que si hai testemunhos orais de que eran sitios por onde atallaban os peregrinos. Por exemplo, o Atallo da Gudiña aparece registrado por Xosé Rodríguez Cruz, que fixo varios libros sobre a Gudiña, que por aquí atallaban os peregrinos en vez de ir pola vía da Serra Seca, ian pola variante que vai xa a Verín, e era unha forma que tiñan de atallar. Entón, algúns destes atallos e arrodeos fan referencia aos atallos que tomaban os peregrinos nestas rúas, non só os peregrinos, sino tamén os arrieiros. Ben, despois temos parada e derivados. A parada pode ter dos significados: parada do descanso gráfico nun camiño, ou pousada ou parada de postas. E aí tedes neses mapas todas as paradas e paradelas, a maior parte delas entidades de poboación, e pola observación que fixemos do territorio, máis ben deberon ser pousadas, que non, porque non están en relanzos despois dunha subida, nin nada disso, sei que debe haber algún tipo de pousada ou parada. Bueno. Despois, llevamos en conta tamén o topónimo Retorta, de todos os sitios que se chama Retorta en Galicia, que son unha burrada, e daqueles que están pegados á ruta Xacobeas, quedámonos só con nomes de 5 aldeas en diferentes puntos do camiño, aí os vedes, nos que se vía claramente que a ruta oficial facía unha curva moi pronunciada no camiño, e aí podedes velo. Esa é a vía da Prata na variante que ten desde Verín a Talaza, e a altura desa aldea chamada Retorta, aí fai o camiño totalmente recto, e aí fai un xiro brusco para cruzar o río e seguir por o outro lado da montaña. E o mesmo pasa ca Retorta, que recollemos no concello de Vedra, onde vedes claramente aí a volta que fai o camiño aí para chamarse a Retorta. Ben, o mesmo pasa ca Revolta. Revoltas hai centos en Galicia, moitas delas fan referencia a terras revoltas, non a volta que dá un camiño ou un río. Pero nesto fixemos o mesmo. Intentamos ver aquelas revoltas que coincidían cas trazas do camiño e que se vía claramente que había unha volta grande ou había testemunhos
orais, de que facía esa volta tan grande, non? Vedes aí no camiño, isto é un Ames, no camiño a Fisterra, ese sitio chamado a Revolta, a volta tan grande que fai tamén a ruta oficial, non? E o mesmo pasa con esta outra revolta. Ben, as Portelas son moi famosas, sobre todo na Vía da Prata, hai moitísimo topónimo a Portela que coincide, evidentemente pasa por moitas montañas, eran lugares de paso nas montañas, e vedes entón no mapiña onde situamos as Portelas que a maior concentración de Portela xusto na vía coincide nas variantes da Vía da Prata aquí na provincia de Ourense. Unha das máis sonadas tanto nos libros de viaxes dos peregrinos como na documentación é a Portela da Canda, que é esa que tedes aí, non? Ben vedes este paso aquí entre as montañas, saindo xa subindo para Galicia, non? E despois temos outra Portela tamén sonada entre os concellos de Oia e de Baiona, que está xusto no alto do monte. Esta é a ruta oficial do concello portugués pola costa, e xusto onde pasa dun concello para outro, aí tamén lle chaman a Portela. Ben, despois temos portos, pasos e pasais, e estes contanse por centos, e simplemente aquí quero facer fincapé naqueles que máis relación pode ter o nome co camiño, como Porta Romeu ou Porto Camiño, non? Aí tedes o Porto Camiño que está tamén indo en Negreira, indo para Fisterra, era un paso xusto onde pasaba o camiño polo río, non? E quería comentar este mal paso que hai na Serra Seca, porque desde sempre se comentou, isto xa o escoitaba eu de meus avós, non? E aparece tamén na documentación que consultou Xosé Rodríguez Cruz, que aquí atracábanse os arrieiros que iban para Castela e atracábanse os peregrinos, por iso se lle puxo o mal paso a ese sitio. De feito, aquí hai un túnel do tren, como decía, a Serra Seca, antes de chegar a Gudiña, ese túnel actualmente chamase o túnel do Lobo, pero sempre se chamou o túnel do mal paso, non sei por que agora lle cambiaron o nome. Ben, Ponte xa non imos entrar porque xa falou de algunhas moi sinaladas. Teño aquí, todas estas que teño aquí é porque teñen algunha lenda relacionada co Camiño de Santiago. Por exemplo, a Ponte das Febres, que está no Camiño portugués, é a famosa lenda de San Telmo, que é o patrón de Tui, que cando chegou a esa ponte enfermou unha febre moi grande, deu volta para atrás, morreu aos 2 días, e por iso lle fixeron a catedral de Tui en honra a San Telmo, e chamanlle aí a Ponte das Febres a esa ponte que está no pleno camiño, non? Despois temos Ponte Brea e tal. Ben, hai topónimos tamén relativos á dificultade da ruta. Así temos, por exemplo, o Camiño do Reventón, vale? Porque é unha zona moi empinada que pasa polo meu concello, tremendamente empinada, que eu subina. Bueno, pues chámaselle o Reventón, ou esta outra zona vindo polo Camiño Inglés, que é tamén unha zona, bueno, unha subida moi pronunciada, que se chama Matacabalos, Camiño de Matacabalos. E despois, para acabar esta sección, seguro que vou faltar de tempo, hipóteses. Hai dúas aldeas no Camiño a Fisterra que se chaman Fielato e Peaxe, non? Un fielato é unha oficina de entrada ás poboacións na cal se pagaban dereitos de consumo. Ese Peaxe é probable que tamén teña algo que ver con peaxe, coas cantidades que se pagan en concepto de dereitos por circular por determinadas vías de circulación. Non atopei documentación de momento, pero que estean un ao lado do outro con ese significado de fielato, bueno, se cadra é probable. Ben, topónimos relativos aos propios peregrinos e a súa procedencia. Ben, relativo ao nome xenérico dos peregrinos, pois aparecen os topónimos como Romeo ou Romeros, que pode ser o apelido, non ten por que ser os tal, o cemiterio dos Romeiros, lóxicamente aquí sí que fai referencia aos peregrinos, atopamos o Pelengrín e o monte do Pelengrín, o peregrino, e incluso os palmeiros, que eran os Romeiros a Xerusalén, pero curiosamente en Vedra dixéronme que lle chamaban palmeiros aos peregrinos que pasaban polo camiño. Ben, aí tedes un mapa no que aparecen estas denominacións e onde aparecen, e aí vedes o Pelengrín que temos en Guitiriz. Vale.
Despois, procedencia dos topónimos relativos á procedencia dos peregrinos, pois o máis común é o Franco, Francos, Rúa de Francos, porque xa sabemos todos que Franco non significa só francés, sino que significa xente que ven máis alá dos Pirineos, non? E atopamos microtopónimos como o Franco-Home, a Franca, o Soutiño da Maragata, o Maragote, da xente da zona de León, o Sanabrés, a Castellana das Torgas, Portuguesas, Asturá, ou o Penedo dos Galegos, que é un penedo moi famoso que hai xusto na saída do Camiño de Santiago, na portela do Padornelo e da Canda, porque parece ser que ali é onde quedaban os galegos de toda a provincia de Ourense cando ían as segas a Castela, tamén está documentado iso. E despois hai algún topónimo como Colete en Trabada, que ata pode ter que ver con, simplemente é unha hipótese, pode ter que ver con algún nome francés. Ben, despois topónimos referidos aos establecementos para repouso, mantenza e curación dos peregrinos. E aquí temos os típicos, o hospital, que atopamos moitos, evidentemente existiron moitos máis hospitais, pero que quedaron fosilizados nos topónimos, pois 24 pegados ás rutas, despois hai outros por aí. Deses 24, 12 corresponden a entidades de poboación, neses foi nos fácil atopar documentación na que fala de que houve un hospital de peregrinos, pero outros 12 deses hospitais corresponden a terras, nos que non queda ningún vestixo nin documentación de que houbera aí un hospital. De feito, a miña aldea, o Ríos, hai un sitio chamado Hospital que queda moi lonxe da ruta da Vía da Prata, e si hai un sitio ali chamado Hospital. Bueno, depois temos Pousa e Pousada, aí tamén vedes no mapa, son as menos, e alberguería, de todos os sitios que se chaman alberguería, só 2 están situados nas vías oficiais. Un é a alberguería de Laza, que podedes ver aí, no que se está documentado que houve un hospital de peregrinos que estaba nesa casa que podedes ver aí, que hoxe en día é un albergue de peregrinos. E o outro alberguería é o do Concello da Estrada, que xa o ten tratado tamén Cabeza de Quiles, que por ali pasou a ruta esta da Xeria ou dos Arrieiros, non? Ben, venda especialmente prolífico na zona da Vía da Prata. Temos os topónimos venda. De feito, hai moitos, vedes aí en Laza, varios sitios que se chaman a venda, no que non quedan nin restos de ningunha venda. E despois temos a zona da Serra Seca, da que vos falaba antes, que aí sí que temos moitos topónimos, é dicir, as aldeas siguen mantendo os topónimos vendas, son a venda da Teresa, a venda do Bolaño, a venda do Espiño e a venda do Bispo. A venda do Bispo vou falar un pouquiño, que é esa, que hai unha lenda que é a que, relacionada co Camiño de Santiago, que en teoría motivou o topónimo. Parou unha vez un estudante para cura que iba a Seagas a Castela aí a comer, e marchou sin pagar. Entón, cando a señora da venda saiu detrás del correndo para que lle pagara, dixolle, cando sexa bispo, virei a pagarche. Depois, dali a 2 anos, apareceu un bispo por ali a comer, e era o estudante para cura que xa se fixera bispo, e pagoulle a comida á señora. Esa é a lenda que xustifica popularmente o nome da venda do bispo, non? Ben, despois temos taberna, temos moitos lugares chamados a taberna, que son máis recentes xa, e o taberneiro, aí vedes, xusto nas vías oficiais, e por toda Galicia, un cento delas, non? Mesón tamén, e despois temos os malatos e as malatas, que eran sitios de curación de leprosos, vale? Dos lugares así chamados en Galicia, só registramos 5 a carón das rutas xacobeas, pero si hai moito Santa Madalena, ou capelas de Santa Madalena, onde si a documentación di que houve unha leprosería, non? Vale. Despois, relativos ás profesións vencelladas ás actividades comerciais do Camiño, aquí arredor da catedral temos praterías, temos a cibachería, pero temos moitos topónimos relativos aos ferreiros, ás ferreiras, a ferrería, a forxa, os pelamios, os concheiros, que tamén hai aquí en Santiago, o carreteiro, os arrieiros, os carboeiros, a costureira, a zapateira, os torneiros, as carpinteiras. Vedes aí o mapa onde atopamos todos eses topónimos xusto nas rutas relativos a estas profesións que se irían creando co paso dos peregrinos, non? Ben, despois entramos nos topónimos referidos ás augas santas e fontes milagreiras, e aquí temos as fontes sagradas, as fontes santa, augas santas, que non son demasiado numerosas, pero todas elas hai algunha lenda relacionada cos peregrinos. Por exemplo, a fonte sagrada, a Fonsagrada, do concello chamado Fonsagrada,
que, bueno, para quen non a coñeza, é un peregrino que chega unha noite a unha casa dunha señora moi pobre que só tiña un boliño pequeno para darlle de comer e auga. Pois, cando se meteu ese boliño no forno, ao sacalo, era un bolo tan grande que non salía nin pola porta do forno, e a auga foi na coller esta fonte a señora e convertiuse en leite, non? O peregrino era Santiago Apóstolo, non? Ese é o que día a tradición. E a da escravitude xa non vos la conto porque senón non acabamos nunca, non? Despois hai unha tradición popular tamén, que é que todos os sitios que se chaman a Fonfría e a Fonte Fría eran sitios moi buscados polos peregrinos, polas augas frías que había, non? Non hai moitos, ben vedes aí nas rutas oficiais os que atopamos, non? E despois fontes milagreiras que levan nomes de santos ou de Cristo, temos aí moitas, esa é a do Santiaguiño, non nos imos parar con isto. Fontes milagreiras que levan nomes de santas ou da Virxe, temos de Santa Irene, de Santa Lucía, Nosa Señora do Camiño, a fonte da Nai de Deus, da Virxe da Saúde, aí tamén as situamos. E fontes milagreiras que levan o nome da enfermidade que curan, nas rutas xacobeas atopamos a fonte Malata, a fonte dos Malatos, a fonte da Tiña, a fonte da Pel. Esta fonte da Pel é moi interesante, está en Muxía, e fixadevos ben que esta é a ficha da propia plataforma Galicia Nomeada. A persoa que meteu este topónimo meteu tamén as fotos e meteu a lenda que conta a xente sobre ese topónimo. Por iso que Galicia Nomeada é unha fonte de información imprescindible para facer calquera traballo. E despois fontes milagreiras que fan referencia aos peregrinos, romeiros e arrieiros, destacamos, por exemplo, a fonte das camisas que está na ruta a Fisterra e que a tradición popular di que ali se lavaban os peregrinos, ou a fonte do Romollón que di o mesmo tamén. Esa que vedes na foto é a fonte do Romeu que está en Castroverde, no Camiño Primitivo. Outras fontes para investigar que teño aí interrogantes, nada. Topónimos agora referidos aos símbolos de pedra xacobeos e aos seus rituais, os miliarios, os milladoiros e tal. Milladoiro, este topónimo tratou no Xosé Ramón Boullón, na toponimia de Ames, e non vou entrar, todos sabedes o que é un milladoiro e para que se utilizaban, simplemente facer referencia a que de todos os milladoiros que recollín en Galicia, hai un que en vez de chamarlle un milladoiro chamanlle o montón de coios, que é ese que tedes na foto, que está na Vía da Prata, vale? Por máis que preguntei se lle chamaban milladoiro, non, sempre lle chamaron un montón de collos. E, sin embargo, na documentación histórica aparece como milladoiro, non como un montón de collos, pero é o nome que ten a xente, non? Despois temos miliarios, pedras chantadas, pedafitas, marcos e mollóns que en moitos casos eran para delimitar ou para marcar os camiños. Un dos máis sonados é o miliario do Santiaguiño de Antas, que está no camiño portugués que tedes aí nesa foto. É un dos miliarios da vía 19 de Braga a Astorga e sempre houve moitos rituais arredor deste miliario. Está xusto no camiño, deixan aí as pedras peregrinos, pero un dos rituais máis sonados era que as súas propiedades para a fertilidade, de maneira que as mulleres que querían quedar embarazadas fregaban as barrigas contra iso. Isto tamén se recolle, eu na miña tese doutoral teño recollido noutras pedras, e é moi habitual tamén nas pedras bretonas, en Francia, no norte de España, en outros sitios tamén é moi habitual. Depois temos Padrón, que tamén se repite, sobre todo, vedes aí no camiño portugués, xa sabedes que onde se amarrou a barca do apóstolo, e estes topónimos Padrón adoitan designar miliarios ou marcos de termo, vedes aí un padrón que hai en Cabreiroal e en Berín, e este padrón que temos no camiño portugués chegando aí a Caldas de Reis. Chegamos aos rollos, picotas e cadafalsos, tamén aparecen no camiño. Este é o rollo que hai na alberguería, que está documentado, que foi utilizado para guía dos peregrinos, pero tamén para escarnio. Poñían a xente aí varios días para que cando pasasen os peregrinos visen como os castigaban e que non se atrevesen a facer as feitorías que ás veces podían facer. E despois os cadafalsos, tamén atopamos o topónimo cadafalso, que é ese artiluxo, esa armazón de madeira sobre a que se executan os condenados á morte, pois atopámosla
fala tamén como na toponimia do camiño, vedes aquí en Sarria, no camiño francés, por aquí pasa o camiño, e aquí topamos o Cadafalso, aquí Fonte Camiños, o camiño, bueno, moitos topónimos xuntos relacionados co camiño. Ben, disto xa non imos falar, e despois tamén a miña pregunta é se moitos dos xiros e xiras que atopamos no camiño teñen algo de relación pois coa existencia destes miliarios, non? Porque fala Xosé Ramón Boullón, citando a López Alsina, que desde o propio século IX a Igrexa de Santiago recibiu do rei xurisdicción territorial sobre un xiro ou circuito que sucesivos monarcas foron ampliando. Segundo López Alsina, empregáronse miliarios romanos para a demarcación dese circuito en cada unha das vías de entrada a Compostela. Na documentación anterior ao ano 1000, eses marcos ou fitos sempre aparecen designados como miliarios. Bueno, temos Fonte do Xiro, temos o Xiro en varios sitios. Ben, con respecto aos santos de Santiago e Santiaguiño xa está máis que tratado, tratou no Santa Beis no congreso do ano pasado e teno tratado moitas veces Gonzalo, xa o tratou esta mañá tamén. Simplemente dicirvos que das 3.789 parroquias que temos en Galicia, 291, como vou de tempo? Mal, fatal. Vale. Pois deixádeme ir para o final. Bueno, son moitos tamén, xa para rematar. Xa vou rematar, Ana. Son moitos tamén os topónimos, os litotopónimos, que é un pouco a miña especialidade, se é que son especialista en algo, que fan referencia ao que teñen un mito xacobeo detrás. Desde as pedras santas que atopamos en Fisterra, a cama de San Guillerme, os rituais todos que agora non imos entrar neles, as pedras do santuario da Barca, na que veo a Virxe da Barca, a pedra da Valara, dos Cadrís e tal, pero despois eu teño registrados moitísimos penedos que, insisto, non están nas rutas xacobeas, que se chaman o Penedo de Santiago ou a Pedra das Ferraduras, nas que a tradición popular di que Santiago Apóstolo, loitando contra os mouros, pois deixou gravadas as súas ferraduras aí. En todos eles, a maior parte deles teñolle fotos e fun a velos, en todos eles, pois, si, efectivamente aparecen as pegadas das ferraduras e tal, son marcos de termos, según Ferro Couselo, pero a tradición popular esas marcas de ferraduras atribúellas ao Cabo de Santiago. Depois tamén temos penas de Roldán, que tampouco están nas rutas xacobeas, e despois temos topónimos dos que non conseguín, que están situados na ruta, que non conseguín información nin oral nin documental deles, de momento, como por exemplo a pena dos Tormentos, que ten que ter algunha relación, está xusto pegada ao camiño francés. Aquí está a Fonte do Rei, a pena dos Tormentos, e hai outra que se chama a pena da verdade, un pouquiño máis adiante, que algún ritual tamén ten que ter relacionado con algunha proba de verdade, como a boca de la verità italiana. Bueno, e despois esta pena partida, que xa para acabar, que a tradición atópase xusto entre o límite de Samos e Triascastela, no camiño francés, e a tradición popular di que quen partiu a pena foi o cabalo de Santiago dándolle unha patada para que poderan pasar os peregrinos para Santiago. Vale, esa é a tradición popular da pena partida. Bueno, acabo con esta. Teño outros que non sei moi ben onde encasillar. Bueno, Monte do Gozo, lóxicamente, é un sitio de xúbilo que lle producía os peregrinos cando vían as torres da catedral, non? Foi un dos milladoiros xunto coa da Cruz de Ferro máis grandes que houbo. Sin embargo, ali non atopamos o topónimo Milladoiro. Despois tamén a mesma sensación é o Val dos Gozos de Ourense, polas vistas que hai ali. Posiblemente moitos dos Boavista que atopamos no camiño tamén teñan algo de relación con iso, e o columbre, que é un verbo, o columbre é un verbo que utilizan na miña terra para decir que se columbra moi ben, que se ve moi ben desde un sitio alto. Entón, tamén é sonado ese columbre da serra da Serra Seca, que era un sitio desde onde os peregrinos vían moito territorio. Bueno, o rocamador este Nicandro Ares di que é eco do santuario de Saint-Marie de Roc Amadou,
E despois hai nomes de carballos, incluso de nomes de carballos nas rutas xacobeas, como é o Carballo do Santísimo no Camiño Francés ou o Carballo da Santa, que tamén hai lendas relacionadas co paso de peregrinos. E, bueno, depois temos outras aí como as hostias ou a porfía ou moitas tal, que simplemente ten algunha referencia dos veciños que tampouco me atrevín. Esa Casa da Culpa, por exemplo, que hai no Camiño Portugués, dice que é onde retiñan era unha especie de cárcere, está ali en Oia, e onde retiñan os peregrinos que facían algunha feitoría. Ese é o que se conta ali en Oia, non? Ben, moitísimas gracias por aturarme.